McDonald's é unha franquicia de restaurantes de comida rápida. Ups, confundíme de McDonald's. Do que nos vamos a referir é do noso querido Barry McDonald. McDonald naceu no ano 1940 e faleceu hai uns anos, no 2013. E vos preguntaredes, quen é este home, non? Pois foi o profesor na University of East Anglia, en Inglaterra, e profesor honoris causa pola Universidade de Valladolid, ademais de ser durante moitos anos director do Center of Applied Research in Education, CARE, unhas siglas que todos coñecemos. Interesante? Pois en realidade é coñecido por ser uns dos creadores da avaliación democrática. McDonald foi o primeiro avaliador que deu prioridade absoluta á naturaleza política da avaliación. Publica no ano 1976 o seu artigo Evaluation and Control of Education, onde describe as características deste modelo. O enfoque democrático da avaliación comeza nos anos 70, esos maravillosos anos onde sonaba a música punk e a música disco. Unha difícil época precedida de grandes loitas sociais, sobre todo nos Estados Unidos. Neste contexto reivindicativo, crítico e con gran preocupación polas cuestións sociopolíticas, comeza a forxarse a avaliación democrática. Barry McDonald diferenciou o modelo democrático doutros dous modelos existentes, é dicir, que non lle gustaba nada o burocrático e autocrático. Por qué? Porque o enfoque consiste en negar ou rechazar as posturas burocráticas e autocráticas, no que a orientación política do avaliador este presente no seu traballo para poder definir os tipos de estudo da avaliación que se queren e se necesitan. Vamos falar máis en concreto do que queremos falar, do modelo democrático de McDonald. A avaliación democrática é un servicio de información para toda a comunidade sobre as características dun programa educativo. Para isto é importante unha cidadanía informada, xa que o avaliador actúa como intermediario no intercambio de información entre grupos. Para McDonald, o avaliador debe recoñecerse como político, preferiblemente que non sexa corrupto, xa sabemos onde estamos. Porque o concibe como tal, nos preguntaremos. Porque o avaliador, ao seleccionar os estilos ou métodos que considera máis exitados, deixa entrever a súa postura política. O sea, véselle o plumeiro. O que é máis? Os avaliadores influen nas cambiantes relacións de poder. Como? O seu traballo xera información que se emprega para satisfacer intereses e valores particulares. Debemos destacar que o modelo democrático se elabora en torno aos conceptos de confidencialidade, negociación e accesibilidade. Ademais, calquera avaliación que se encaixe dentro do seu enfoque debe cumplir tres exigencias básicas. Debe ser inclusivo, debe existir suficiente diálogo, falar, establecendo un marco de diálogo sincero e continuo, para dar deliberación, para que todas as opinións sexan incluídas, non deixemos ningunha fora. Para poder velo maior, vamos ir ao meollo do asunto. Un exemplo claro, o colexio Ojo de Agua de Alicante, que se atopa agochado nun entorno natural que permite aos nenos e nenas estar onde lle gusta, rodeados de terra e naturaleza. Ten unha clase grande, pero moi grande, enorme, que é onde se fai toda a educación. Está feita mirando con lupa o medio ambiente e o aforro. Xa sabedes o caro que anda a luz últimamente, pero dándolle importancia ao fogar, e para sentirse como no sofá da nosa casa. Aquí conviven nenos e nenas dende os 3-4 anos ata xa crecidiños, 21 anos. Pero diredes, que ten de especial este colexio? Pois son os nenos e as nenas os que toman todas as decisións sobre todo, así sendo libres e dirixindo o seu camiño. Que ben soa isto, non? Pois aquí é importante que non se impoña nada, son libres de decidir absolutamente todo. En calquera pauta ou norma non existen. Mundos e normas. ¡Yuhu! En Ojo de Agua, as emocións e sentimentos teñen unha presencia imprescindible e relevante en comparación cun centro que consideramos normativo. A comunicación do teu estado anímico está libre de xuizos e permite que se desenvolva a súa intelixencia emocional dun xeito asombroso. Vendo todo isto anterior, poderíamos dicir que isto deriva nunha catástrofe, nun colexio dominado por uns nenos salvaxes, onde reinaría o caos. Pero Ojo de Agua afirma que a liberdade e a responsabilidade non están reñidas. A vida en comuna precisa de organización, e para iso existe unha asamblea, onde todos teñen voz e voto. Nesta, acórdanse as regras de convivenza, os seus espazos, trata de se resolver os conflictos, ou ben propoñer actividades entre outras moitas decisións. Para que todo isto funcione, hai que falar en aberto, falalo absolutamente todo. Antes de pegar a alguén, é mellor falalo. Sen comunicación non hai solución posible. Con comunicación hai esperanza.
Frase bonita de eslogan do propio cole. Como podedes ver, é un cole moi aberto e liberal, o mellor exemplo onde Barry estaría moi contento de que ver que o seu enfoque se leva a cabo. Algo parece moi lonxe dentro dunha escola ordinaria. Bueno, ata máis ver, darlle o like e suscríbete.